Boas tardes, noites a todos. Benvidos un ano máis ao concerto xa tradicional da Artística de Merza no Día de Reis. Este ano, ao igual que o ano pasado, facemos un concerto solidario ao que nos chamamos Un Kilo de Música. O ano pasado empezamos con este concerto e foi un gran éxito, pois nestas datas sempre estamos todos coa familia, pero como ben sabedes non estamos nuns bons momentos no país, hai xente que o está a pasar mal. Empezamos a facer este tipo de concerto e o ano pasado foi un gran éxito, pois recollemos 500 kilos de comida non precedeira e este ano, polo que parece, pois creo que vai camiño de ser outro éxito meirande todavía, incluso con roupa e con moitas cousas, e que o primeiro é agradecervos a vosa presencia e a axuda que prestades para que este concerto sexa posible. De seguido presento vos os grupos que actuarán no concerto, que non son outros que o grupo de Gaitas o Arco, Pandereteiros Zarabanda, a Banda Xuvenil de Merza, a Banda Artística de Merza e a Coral Polifónica de Piloño. A eles tamén un fortísimo aplauso e moitas gracias por atender esta chamada.
Bueno, moitas gracias por estar aquí. Estamos, a Coral Polifónica de Piloño, estamos moi orgullosos de que a banda de Merza conte con nós para un acto destos. Xa que vos poñedes así, entonces, bueno. Vamos a facer agora, entón, el menú de Carol Dolly. Y también gruyere, crema,
Thank